A actualidade política de Cataluña chegou ao pleno da corporación a través dunha moción do PP onde solicitaba o seguinte: y mostrar su apoyo a las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado en su labor de defensa y protección de los derechos y libertades de todos los ciudadanos, Es injusto e intolerable que se les trate como enemigos cuando los guardias civiles y los policías nacionales son servidores públicos que cumplen con la responsabilidad de garantizar la libertad de todos y el libre ejercicio de nuestros derechos. Con este asunto de máxima actualidade, o Teatro Principal contou con membros das Forzas de Seguridade do Estado no seu patio de butacas. Foi un pleno onde o alcalde tivo que realizar unha chamada á orde. Aquí se permite opinar a todo o mundo que está representado nesta corporación e se permite que asista o público, pero ten que guardar silencio e deixar falar os concelleiros e concelleiras. É unha norma exactamente tan legal como a Constitución española, exactamente o mismo. Non? Por lo tanto, empecemos por respetar as normas que temos que respetar todos. Eu non teño inconveniente que estén ustedes aí, pero que non vou a permitir de ninguna maneira que interrumpan a xente que está falando que son representantes dos ciudadanos. Dende o Grupo Marea non comparten esta moción do PP. Din que, de igual maneira que se respalda as forzas de seguridade no Estado, tamén se pode respaldar a outros colectivos. Apoio incondicional non hai que dar nunca, en ningún caso, a ninguén. Pídese apoio incondicional para os axentes dos corpos e forzas de seguridade e extraña que non se faga o mesmo co persoal médico que tivo que sumar moitas horas extra para atender a xente que chegaba aos hospitais tras recibiren as atencións deses profesionais da violencia lexítima, que son os axentes de policía. Dende o PSOE, pola súa banda, pediron ao Goberno de Cataluña que restableza o diálogo social. Para instar o Goberno de Cataluña a restablecer a legalidade constitucional, para que se poida dar un diálogo que poña remedio a unha fractura social provocada polas decisións do Goberno de Cataluña. E, por último, facer tamén un chamamento á sociedade catalana, á sociedade de todo o Estado, un chamamento de concordia. Dende Ciudadanos amosaron o seu apoio incondicional ás forzas de seguridade do Estado. Ustedes no condenan esas actuaciones contra quien piensa diferente. Esas las vemos bien y las aplaudimos. Pues con eso queda dicho todo. Y como yo no tengo complejos, ¿saben lo que les digo? Que viva la policía y que viva la Guardia Civil. E dende o goberno local, dende o BNG, dixeron que o goberno español debería pedir disculpas por utilizar as forzas de seguridade do Estado como arma política na sociedade. O que teñen que facer é pedir disculpas pola actuación, pedir disculpas por telos ali amoreados en malas condicións e pedir disculpas por utilizalos como arma política contra a sociedade, unha sociedade que non estaba tendo ningunha actuación violenta. E nós temos visto a antidisturbios actuar en situacións tensas e non levantar unha porra. Témolo visto todos. Se o fixeron foi porque hai unha orden política de o que fagan. Unha moción que non saiu adiante e que contou coa negativa de Marea e BNG e co apoio do PSOE, PP e Ciudadanos.